A Deputación de Ourense, en colaboración coa Federación Galega de Automobilismo, pon en marcha a segunda edición do programa Motor Futuro. O obxectivo é dar a oportunidade a un ou unha moza deportista ourensán de competir na tempada 2026 no volante FGA Sandero Eco Cup Galicia, un formato promocional integrado no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys Recalvi e o primeiro en equipar combustible ecolóxico GLP. Esta selección estará limitada a participantes de entre 18 e 24 anos, censados en calquera dos concellos de Ourense e a un número máximo de 30 aspirantes. Estes non poderán ser campións nacionais ou internacionais. No apartado autonómico tan só se admite ser campeón dun certame absoluto, non copas de promoción en karting e autocross, consideradas categorías formativas. Esta iniciativa conta, ademais, co apoio da Federación Galega de Automobilismo e PAS Autoracing, que contribúen a completar o presuposto desta acción que procura a captación de novos talentos no automobilismo galego. O prazo de inscripción comezou hoxe venres 9 de xaneiro e estará aberto ata o 12 de febreiro. O proceso de selección terá lugar o día 15 de febreiro no circuito choqueiro, do que sairá o vencedor da segunda edición de Motor Futuro da Deputación de Ourense, en sustitución de Rubén Castillo, que no seu ano de debut no mundo das carreiras foi quen de pelexar polo título ata a derradeira proba puntuable.